As medidas tomadas polo Goberno co obxectivo de frear a crise do coronavirus están a deixar numerosas incógnitas sobre a mesa. A principal, o impacto que esta alerta sanitaria deixará na nosa economía. Dende a Asociación de Empresarios de Pequena e Mediana Empresa de Pontevedra cualifican estas medidas como boas, pero insuficientes, e aseguran que presentan un problema no seu desenvolvemento. Se está facendo a golpe do que se poda discutir nun Consello de Ministros ou do ente que sea en cada momento. Isto o que vai a provocar vai a ser que se non nos vai a chegar xa en sí o problema que vai a acarrear toda esta situación de parón, as situacións individuales e colectivas que se poden producir en empresas, en traballadores, etc. A todo isto vai haber que sumar despois todas as interpretacións que xa as hai en abundancia de todas estas normas con unha gran carencia de técnica normativa. O presidente da EMPE está convencido de que os ERTE son unha boa ferramenta para paliar as consecuencias económicas desta crise sanitaria. Sen embargo, José María Corujo asegura que esta medida presenta dificultades na súa tramitación. Se está prohibida a mobilidade das persoas, que vai ir o asesor ao banco a pedirlle determinados certificados do seu cliente, vaillos a dar. O sea, é un pelín absurdo esta situación. Aí é a falta de previsión na normativa. Bueno, se hai esta falta de previsión, váyase corregindo, pero non se está corregindo, a verdad. Outra das preguntas que está sen resolver é o tempo que durará este estado de alarma, polo de pronto ata o 12 de abril, pero como será o día despois desta emerxencia sanitaria? Desde logo, o día despois, teremos que reconstruir a nosa sociedade, a nosa economía e incluso a nosa forma de vivir. O sea, quizás empece unha nova etapa, quizás non só na vida económica, sino na vida da sociedade. A mellor é algo bo que sacamos en positivo, pero bueno, tamén temos que acordarnos dos que hemos deixado atrás, os que ha deixado atrás esta situación. O obxectivo da Asociación de Empresarios de Pequena e Mediana Empresa de Pontevedra está claro: fomentar a compra no comercio local cando remate esta crise do coronavirus. Para iso, o colectivo pontevedrés lanzou nas súas redes sociais esta campaña titulada Espéranos.